O capitalismo concentra a riqueza nunha élite da civilización empobrecendo a maioría da humanidade. Para dirixir esta política do sistema concentra o poder en órganos supranacionais que non son elixidos democráticamente. A troika europea representa o absolutismo deste poder, a voz do poder económico. Mentres os propios estados entregan voluntariamente o seu capital político e deixan desposuídas, sen capacidade para decidir sobre o seu destino as nacións en estado como Galiza. A nosa nación está sendo atacada nos seus recursos máis vitais e estratéxicos. A nosa economía sacrificada aos intereses das multinacionais financeiras, industriais, de servizos e agroalimentarias. A nosa pesca, o noso agro e os sectores chaves da industria acosados e reducidos. Neste tempo histórico é urxente a nosa capacidade de decidir o noso futuro. Os povos non teñen liberdade cando non poden decidir sobre a súa cultura, a súa lingua, a súa economía e os seus sectores vitais. Galiza é unha nación e o pobo galego debe exercer a súa soberanía do xeito máis universal e sabio, ordenando e gobernando o pobo, e non Madrid, nen o Banco Central Europeo, nen os ricos europeos. Temos que gobernar nós a nosa terra dende a soberanía popular. En defensa dos servizos públicos. O PP emprendeu unha cruzada en contra dos servizos públicos e dos seus empregados e empregadas, co obxecto claro de acelerar o seu desmantelamento e a súa privatización. Asistimos á reducción dos salarios e das pagas extras dos empregados e empregadas públicos, á destrución de emprego, á supresión de dereitos laborais, á anulación de ofertas de emprego e ao despedimento de miles de docentes, personal sanitario e empregados e empregadas públicos en xeral. Toda unha política de deriva ultraliberal, de destrucción permanente de todo o público, que impide o dereito democrático de acceso universal aos servizos públicos tan básicos e esenciais como a educación e a sanidade. Mentre se reduce a inversión e o gasto en educación, sanidade e servizos sociais, restringindo o acceso da maioría social, desvíanse cantidades escandalosas de diñeiro público a empresas privadas, coa finalidade de mercantilizar e privatizar todo o público. Non é posível unha sociedade xusta e igualitaria sen uns servizos públicos gratuítos e universais, xa que facilitan a igualdade social e dan cobertura aos sectores sociais máis desfavorecidos. O 6º Congreso da CIGA exixe a restitución de todos os dereitos laborais e salariais dos empregados e empregadas públicas, a desaparición das diferentes modalidades de privatización, o cese dos recortes nos servizos públicos e o incremento dos orzamentos necesarios para que se faga efectivo e real o dereito universal e gratuíto a uns servizos públicos de calidade a todos e todas os galegos e galegas. Contra as taxas xudiciais por unha xustiza ao servizo do pobo. Nunha situación económica e social que fai máis necesario que nunca o acceso á xustiza, a imposición de taxas xudiciais supón unha penalidade engadida para quen se ve no infortunio de ter que reclamar os seus dereitos nos tribunais, nomeadamente nas xurisdiccións social e contencioso administrativa. A exacción de taxas converte a xustiza en máis un instrumento recadatorio ao servizo das políticas de axuste orzamentario. Neste caso, como en moitos outros, serán as clases populares as que sustenten cos seus minguados recursos un aparello estatal que só ten a ansia de defender os intereses dos poderosos. Pola primeira vez na nosa historia, os traballadores e traballadoras deben pagar tributo por reclamar dereitos que afectan ao seu sustento material no seo dunha relación laboral, arriscándose mesmo a seren condenados en custas, no caso dos funcionarios e funcionarias que pretendan facer valer os seus dereitos estatutarios. O resultado que se persegue é castigar a quen se vexe obrigado a reclamar nos tribunais o que pensa que é seu, ou peor aínda, conseguir que renuncie a súa demanda ou recurso. Este propósito é incompatível co dereito á tutela xudicial efectiva e coa propia concepción da xustiza como servicio público. Polo tanto, o Congreso Confederal da CIGA reclama a derrogación da Lei de Taxas Xudiciais e a retirada do regresivo proxecto de Lei de Asistencia Gratuita presentado polo Goberno español. Resolución contra o patriarcado.
O 6º Congreso da CIGA manifesta o seu compromiso coa loita emancipadora das mulleres contra a discriminación e pola igualdade de dereitos, sexan estes sociais e laborais como sexuais e reproductivos. Aposta pola incorporación das perspectivas de xénero na negociación colectiva e na saúde laboral. Manifesta o seu rexeitamento contra a violencia machista, a misoxinia, o heterosexismo e contra o patriarcado, contra todas as medidas regresivas impostas polo goberno da dereita por orden da Conferencia Episcopal, dirixidas a tutelar as mulleres e os seus corpos, reivindicando o dereito das mulleres a vivir sin violencia, a manter os dereitos conquistados e a seguir avanzando na loita feminista para conseguir unha sociedade máis xusta en plena igualdade. En coherencia con esta resolución, o 6º Congreso da CIGA manifesta o seu apoio á mobilización nacional que terá lugar o 16 de xuño, convocada pola Plataforma Galega pola Defensa do Dereito ao Aborto, e reclamamos, unha vez máis, un aborto libre, gratuito e na sanidade pública. Polos dereitos das traballadoras e traballadores inmigrantes na Galiza, a CIGA resolve no seu 6º Congreso instar ao Goberno do Estado que derrogue a legislación de estranxeiría por conculcar dereitos recoñecidos en directivas europeas e internacionais, que recolla o promulgado a favor dos dereitos dos e das menores, a normativa de asilo e o dereito ao regrupamento familiar. Tamén instar a Xunta de Galiza a aprobar unha legislación propia en materia de estranxería que recoñeza dereitos, libertades á poboación inmigrante e residente na Galiza. Instase a que esta legislación se afaste do modelo parapolicial das legislacións do Estado español, desde a primeira lei orgánica sobre dereitos e libertades das estranxeiras e que se fundamenta no cumprimento da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Úrxese ás administracións a vixiar e poñer os medios para evitar calquer agromo de xenofobia. A CIGA recoñece as traballadoras e traballadores inmigrantes como partes da clase obreira galega e como traballadores deste país, e continuamos a denunciar calquer explotación laboral de estafa e abusos que acontezan coas compañeiras e compañeiros inmigrantes na Galiza. Contra a criminalización das ideas e os movimentos sociais, o xurista alemán Günther Jacobs chamou dereito penal do inimigo ao fenómeno xurídico polo cal se produce unha demonización das ideas políticas ou movimentos sociais, que son presentados como inimigos do resto da sociedade. Isto tradúcese nun aumento desmesurado da violencia estatal contra tales colectivos, exhibida socialmente como mecanismo de autodefensa. Ningún movimento social contestatario está libre da amenaza de aparecer como novo inimigo público. En datas recentes, membros do goberno español non tiñan reparo en compareceren os escraches con nazismo ou a plataforma de afectados pola hipoteca con ETA. A represión sufrida polo sindicalismo da CIGA nos últimos anos exemplifica as notas que definen este dereito penal do inimigo: adiantamento da punibilidade, prohibición de realizar concentracións ou divulgalas públicamente mediante cartaces e megafonía, penas desproporcionadas respecto do dereito penal ordinario, como recoñeceu a propia Audiencia Provincial de Pontevedra ao estimar os recursos dos sindicalistas condenados por feitos acontecidos na folga do comercio de alimentación. E supresión de garantías procesuais, detencións realizadas con violencia, desproporción, tratamento mediático criminalizador. A isto hai que engadir a sangría monetaria que supón a represión de baixa intensidade en forma de reiteradas sancións administrativas. As novas formas de criminalización revesten especial gravidade no caso de activistas sociais e militantes independentistas que sofren a presión preventiva de longa duración, a dispersión sistemática que conculca a propia legislación penitenciaria española, a desatención hixiénico-sanitaria e alimenticia e a demonización das súas ideas políticas. Neste sentido, queremos denunciar como outra gravísima e iminente expresión da aplicación do dereito penal do inimigo o xuicio político ao que se enfrontan o próximo 24 de xuño 4 nacionalistas galegos e galegas na Audiencia Nacional Española
e que é o preludio, segundo xa denunciaron os seus abogados nos medios, dunha campaña de criminalización, detencións e probablemente ilegalizacións de organizacións e colectivos independentistas galegos, que é inasumível e rechazável desde calquera óptica mínimamente democrática. Todos estes mecanismos represivos son obxecto de denuncia e rexeitamento por parte deste 6º Congreso Confederal da CIGA. Pro direito a unha vivenda digna contra o abuso bancario. A CIGA resolve no seu 6º Congreso, primeiro, instar ao Goberno que modifique a legislación que acaba de aprobar e recolla o contido na ILP presentada pola Plataforma de Afectadas e Afectados pola Hipoteca, apoiada por máis de 1.400.000 sinaturas. Segundo, instar a Xunta de Galiza a aprobar unha legislación que poña fin aos despexos, desafiuzamentos, que force as entidades bancarias a revisar todas as cláusulas abusivas dos empréstimos hipotecarios concedidos. Instase a SEMADE a que esta lei se tramite con carácter de urxencia. Terceiro, úrxese ás administracións a expropiar todas as vivendas propiedade dos bancos para lles dar un uso social, ben sexa en réxime de alugueiro ou de propiedade, por parte dos e das cidadáns que o precisen. Cuarto, así mesmo, instase a Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado a resolver a estafa das preferentes e a que se lle devolvan as cantidades depositadas nas entidades bancarias por parte de milleiros de galegas e galegos. Quinto, fiscalizar a actuación das direccións bancarias por conceitos como usura, engano e estafa, así como exixir a devolución das indemnizacións cobradas polos exdirectivos destas entidades financeiras. Polo dereito ao ensino en galego, derrogación do Decreto 79/2010 de plurilingüismo. A lingua galega está a vivir un dos peores momentos desde a promulgación da Lei de Normalización Lingüística de 1983. A imposición do Decreto 79/2010 foi perpetrada polo Partido Popular para procurar unha maior reducción da presenza da nosa lingua nas aulas galegas e prohibir a docencia das matemáticas, da tecnoloxía e da física e a química en galego. A galegofobia dos gobernos do PP concretouse, ademais, en lexislar para eliminar a realización dunha proba en galego para o acceso á función pública que tamén se contempla no borrador da Lei do Emprego Público, deixando máis que patente a súa intención de limitar os dereitos lingüísticos dos galegos e das galegas. As mobilizacións impulsadas pola plataforma Queremos Galego, da que forma parte a CIGA, demostran que a cidadanía, e moi especialmente a clase traballadora que ten na CIGA o seu referente, rexeita este modelo lingüicida. Foi precisamente grazas a esa mobilización social que se creou o clima necesario para que finalmente en 2012 obtivésemos unha sentenza contraria ao Decreto 79, que nos proporciona aínda máis argumentos para reclamar a derrogación deste decreto e a aplicación do Plan Xeral de Normalización aprobado por unanimidade polo Parlamento Galego en 2004. O 6º Congreso da CIGA exixe a derrogación do Decreto 79 e o cumprimento, como mínimo, do establecido no Plan Xeral de Normalización para a Lingua Galega, no camiño de conseguir a plena normalización lingüística e o ensino totalmente en galego. Pola retirada da LOMCE. O Goberno do PP, coa LOMCE, pretende españolizar e centralizar aínda máis o sistema educativo actual. Impón un modelo lingüístico que liquida o ensino en galego, garantíndolle ao alumnado o dereito a non ser escolarizado na nosa lingua. Centraliza a fixación dos contidos, uniformiza o sistema educativo mediante a recuperación das reválidas franquistas, usurpa as cativas competencias que temos e afasta totalmente o ensino da nosa realidade social, cultural e lingüística. A LOMCE impregna todo o sistema educativo dos principios neoliberais, fortalece a privatización e a mercantilización da educación, ampliando os concertos educativos e blindando os que segregan alumnado por razón de sexo. A LOMCE conforma un sistema máis selectivo, segregador, elitista e clasista, xa que establece reválidas para acceder á titulación da ESO e bacharelato e itinerarios que condenan o alumnado a obter titulacións diferentes no ensino obrigatorio e expulsan do sistema educativo a unha parte importante do alumnado.
A LOMCE xerarquiza e recorta os dereitos laborais e profesionais do profesorado, desautoriza e desconfía do seu traballo. Liquida a xestión democrática dos centros mediante un modelo de xestión empresarial no que as direccións serán elixidas pola administración e concentrarán todas as competencias atribuídas até agora ao Consello Escolar e ao claustro de profesores. A LOMCE reforza a confesionalidade do ensino, mantendo a relixión no currículo escolar que terá o mesmo valor académico que as outras materias e creando unha materia alternativa. Trátase dunha lei ao servizo da patronal do ensino privado concertado que impón un modelo educativo españolizador e reaccionario, baseado na competitividade, na exclusión e na desigualdade social que liquida a igualdade de oportunidades. En consecuencia, o 6º Congreso da CIGA e despois da folga do 9 de maio que foi secundada polo 90% do alumnado e profesorado galego, exixe a retirada da LOMCE e a elaboración dunha lei do sistema educativo galego. Resolución sobre Cuba. A República de Cuba leva décadas sometida a un criminal bloqueo con graves consecuencias para a economía e a vida da poboación cubana. Este bloqueo, produto da política imperialista estadounidense, mantense a pesares das reiteradas condenas que ano tras ano aproba a Asamblea Xeral das Nacións Unidas. Simultaneamente, 4 cubanos, axentes antiterroristas, continúan prisioneiros nos cárceres dos Estados Unidos polo delito de dedicarse a impedir que se cometesen actos de agresión e terrorismo contra Cuba desde territorios estadounidenses. Perante esta situación, o 6º Congreso da Confederación Intersindical Galega, celebrado en maio de 2013 na cidade de Santiago de Compostela, expresa a súa solidaridade co pobo, o goberno e as institucións cubanas. Condena o bloqueo criminal que se sigue a manter desde hai décadas contra Cuba e reclama a liberación inmediata dos 4 prisioneiros cubanos que continúan nas cárceres dos Estados Unidos para que poidan regresar a Cuba. Resolución sobre o exterminio sindical en Colombia. O movemento social colombiano leva décadas sometido a unha sistemática política de exterminio. Arredor de 2.800 compañeiros e compañeiras sindicalistas foron asesinados nos últimos 30 anos. 4 deles nos primeiros meses deste ano 2013. Son miles e miles os que sufriron e sofren atentados, que tiveron e teñen que cambiar de residencia ou exiliarse. Cóntanse por centos as familias e os familiares de sindicalistas asesinados. Aínda constatando unha redución no número de asesinatos, o clima de acoso, ameazas e criminalización permanece intacto. Unha violencia permanente que pretende acabar co movemento sindical e que se beneficia dunha impunidade case absoluta. Perante esta situación, o 6º Congreso da CIGA expresa a súa solidaridade co movimento sindical de Colombia, denuncia a impunidade prácticamente total con que se cometen estes crimes, exixindo dos gobernos e dos poderes do Estado medidas efectivas para poñer fin ao exterminio sindical e social. Ratifícase na súa práctica de seguir denunciando ante os organismos e as institucións internacionais a política de exterminio sindical que ven sendo aplicado dende hai anos en Colombia e reitera o seu apoio ás iniciativas sindicales internacionales de apoio e solidaridade coas organizacións sindicales colombianas. Resolución sobre o Sáhara Occidental. O Sáhara Occidental, ao igual que Palestina ou Kurdistán, son povos en loita pola súa identidade, dignidade e soberanía. Marrocos pretende a anexión permanente do Sáhara Occidental, ocupa-o militarmente, coloniza-o humana e culturalmente, expolia os recursos e riquezas naturais, reprime socialmente, conculca permanentemente os dereitos humanos. Perante esta situación, o 6º Congreso da Confederación Intersindical Galega, celebrado en maio do 2013 na cidade de Santiago de Compostela, reafirma o seu apoio e sostén a loita do pobo saharaui a prol dun Estado propio, libre, independente e soberano. Exixe a escarcelación dos presos e presas saharauis en poder de Marrocos.
Denuncia o roubo das súas riquezas naturais, nomeadamente fosfatos e pesca marítima. Condena a política de apoio activo dos sucesivos gobernos do Estado español ás pretensións anexionistas marroquinas. Demanda a celebración inmediata do referendo de autodeterminación en 1991 proposto polas Nacións Unidas. Resolución sobre unha auditoría cidadán da débeda. En numerosos estados da Unión Europea, a débeda pública é un mecanismo utilizado pola oligarquía financiera para apropiarse dos recursos económicos de diferentes países. Coa complicidade activa de gobernos, Comisión Europea, Banco Central Europeo e Fondo Monetario Internacional, as institucións financeiras que orixinaron a crise especulan coas débedas dos Estados, exixindo o seu reembolso a un precio dunha austeridade salvaxe que reduce sustancialmente o gasto social e privatiza os servicios públicos esenciais. Mentres isto ocorre, os sistemas fiscais agudizan a súa regresividade, aumenta o fraude e a evasión fiscal das grandes fortunas e grupos empresariais e os paraísos fiscais florecen polas 4 esquinas de Europa. Unha parte importante da débeda pública é ilexítima, a derivada de converter débeda privada en débeda pública, a orixinada por gastos suntuarios sen utilidade social, a producida pola especulación financeira sobre a propia débeda. Perante esta situación, o 6º Congreso da Confederación Intersindical Galega, celebrado en maio do 2013 na cidade de Santiago de Compostela, dá o seu apoio ás campañas a prol de unha auditoría cidadán da débeda pública que identifique claramente cal é a cuantía da parte ilexítima e, por tanto, non pagável da débeda. Exixe unha moratoria no pago da débeda mentres non se fagan públicos os resultados da auditoría cidadán da débeda. O 6º Congreso Nacional da CIGA condena os ataques imperialistas que o capitalismo transnacional e o sionismo están a lanzar contra aqueles povos que se opoñen ao seu dominio e a perda da súa propia soberanía. E exixe o fin da inserencia militar da OTAN e do sionismo no Oriente Próximo, nomeadamente nestes momentos na Siria. O fin do financiamento destas potencias a grupos reaccionarios. O fin das sancións e dos embargos impostos por Occidente. O respeito absoluto á libre determinación dos Estados e dos povos de acordo cos seus propios intereses. A crise económica que hoxe padecemos como pobo e como clase ten a súa orixe no sistema financeiro. As políticas impulsadas polo PP, PSOE e a Unión Europea supuxeron a transferencia de inxentes recursos públicos á banca, xustificando recortes dos dereitos sociais e dos servizos públicos. Este proceso de concentración, centralización e privatización do sistema financeiro ten graves consecuencias para Galiza. Os desafiuzamentos de persoas que perderon o emprego e agora os seus fogares, o saqueo dos aforros froito da quita ás preferentes e obrigas por orde gubernativa, as restricións do creto que levaron ao peche de empresas rendíveis, o proceso de venda das participacións industriais en mans das antigas caixas, castran o futuro de numerosas empresas. Os casos de Pescanova ou Tesolar son un exemplo. A exclusión financeira e a perda de soberanía económica son, en definitiva, as consecuencias para Galiza deste proceso. O 6º Congreso da CIGA apoia as reivindicacións dos colectivos contra os desafiuzamentos. Así mesmo, exixe a devolución íntegra dos seus aforros ás persoas estafadas polas preferentes e obrigas subordinadas. O 6º Congreso da CIGA exixe a creación dunha banca pública galega ao servizo do noso pobo e da nosa clase. Tanto a Xunta como o Goberno do Estado introduciron cambios legislativos nos últimos tempos dirixidos a quitar todo tipo de traba á explotación da terra, como fornecedora de recursos para empresas privadas. A lei do solo ou a de costas, o plano acuícola, a construción de parques eólicos ou as directrices de ordenación do territorio estarían nesta liña. E este tipo de explotación só é posíbel matando primeiro o medio rural e botando a xente que o habita para que a Xunta poida cederllo ás grandes empresas extractivas.
Estes proxectos non afectan só a algunhas parroquias e comarcas, afectan a toda Galiza. Introducen un modelo depredador do noso medio rural e do noso futuro semellante á explotación colonial que sufriron no pasado e na actualidade a América Latina e África. O colonialismo depredador e destrutor vaise asentar no noso país se non somos quen de paralo. Plan sectorial de actividades extractivas da Xunta é esclarecedor, pois permite a instalación de proxectos extractivos e contaminantes en todo o territorio galego, un total de 520 licenzas a maiores das que xa están activas, e autoriza a explotación mineira en espazos até de agora protexidos polo seu valor ecolóxico ou agrario. Mesmo se fala de dotar de legitimidade a actividades extractivas que non cumpren sequera a legislación. Están en trámite licenzas mineiras en todo o territorio galego e en espazos protexidos como a Fonsagrada, Santa Comba, Zas, a Serra do Galiñeiro, Ordes, a Terra Chá, Cartelle, Castrelo de Miño, Compostela, as Fragas do Eume. Particularmente salientável é o caso da mina de ouro a ceo aberto de Corcoesto, o primeiro que a Xunta tenta de declaralo como proxecto industrial estratéxico e que estase a converter no referente nacional da loita de resistencia contra os plans da Xunta e o capitalismo transnacional depredador. O 6º Congreso chama a artellar a resistencia popular contra estes plans, a defender o noso país deste futuro de espolio e destrucción. Neste senso, anima a toda a cidadanía galega a participar masivamente na manifestación do 2 de xuño en Compostela para facer entrar en razón a Xunta de Galiza e deter o espolio do noso territorio que está a piques de ser perpetrado por unhas poucas empresas, na case totalidade delas estranxeiras. O 6º Congreso da CIGA manifesta a súa solidariedade e apoio á loita dos mariñeiros galegos da flota do Caladoiro de Mauritania. Que xunto ás súas familias, despois de 6 meses, seguen no seu empeño de conquerir un acordo xusto e para todos. O 6º Congreso da CIGA exixe do Goberno da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado español un papel activo e comprometido na defensa do último gran acordo pesqueiro que afecta a unha flota galega. ...12 de xuño, folga xeral na comarca de Ferrolterra. A comarca de Ferrolterra vive unha situación de emerxencia. No último ano, a porcentaxe de desemprego pasou do 16% ao 32%. O desmantelamento do tecido productivo, nomeadamente o sector naval, a ausencia de investimentos en infraestructuras, a falta de saneamento da ría e o efecto das políticas regresivas do Partido Popular están a provocar a morte da nosa comarca. Todas as centrais sindicais con presenza na comarca acordaron, por iniciativa da CIGA, convocar folga baixo a lenda Ferrolterra exixe solucións.